Boa tarde. Eu debo tamén comezar agradecendo o xeneroso convite do Consello da Cultura Galega a través do ideador deste encontro, Pablo García Martínez, e a todas as persoas que nunha ou noutra medida fan posible que esteamos hoxe aquí en San Simón. Tal e como explicou Bárbara na presentación, eu estou a traballar neste momento no ámbito de un proxecto sobre a recuperación do patrimonio teatral entre o ano 36 e o ano 73, unha cronoloxía que, en parte, pois non é preciso explicar, non? O que aconteceu no ano 36, mais no 73 debemos dicir que é cando se articula, non? Un proxecto renovador do teatro galego a través das mostras de Ribadavia, e esa é a razón de que a delimitación sexa entre o 36 e o 73. O proxecto leva poucos meses en andamento, de maneira que o que vou presentar aquí son en moitas ocasións algunhas suxestións, algunhas informacións que podemos ir conectando, que nos poden dar pé para establecer algunhas hipóteses, mas non son resultados acabados aínda, non? De todas as maneiras, penso que pode, en algunha medida, pois contribuir algunhas das informacións, algúns dos nomes, algunhas das referencias a ir completando o relato historiográfico en relación ao teatro galego, que é sempre un relato en construcción. Ben, teño que comezar por sinalar que no caso de Bos Aires e do teatro galego, pois debemos de ter en conta que no ano 1936, cando chegan a Bos Aires, a partir dese ano, algúns xa nese ano, como Luis Seoane, personalidades tan importantes como Dieste, Cuadrado, Núñez Búa, Lorenzo Varela, Castelao, pois existía xa unha moi numerosa colectividade galega que tiña as súas institucións de referencia e había unha actividade cultural teatral tamén importante. A comunidade ou a colectividade galega estaba organizada en diferentes asociacións. A de referencia é o Centro Galego, teñen aquí un deseño nesta diapositiva, mas tamén era importante a Federación de Sociedades Galegas, que agrupaba a microsociedades, digamos así, e logo, xa na década de 40, outras institucións que van ir surxindo. Por tanto, hai unha colectividade galega moi numerosa, hai tecido asociativo, hai actividade tamén no ámbito teatral, agora falaremos dela, e en este sentido hai unhas condicións para a actividade dos exiliados que non se producen en ningún outro lugar, nin van ter as mesmas circunstancias para outros exiliados que chegan a outros lugares ou outros espazos. Ben, aquí neste pequeno diagrama quixen recoller algunhas informacións sobre esa actividade teatral en Bos Aires previa ao ano 36, e están recollidos, por unha parte, nomes de autores que están formando parte desa colectividade de emigrantes galegos en Bos Aires e que aí escriben as súas obras teatrais, unhas informacións e uns moi relevantes sobre esta actividade de unas Xosé Manuel Núñez Seixas nun volume, O emigrante imaginario, e recollo tamén algúns dos títulos que compoñen estes autores. Moitas veces son simplemente títulos, en algúns casos temos coñecemento
dos textos en concreto, mas en boa medida moitas veces son referencias a obras que foron representadas, mas que non se conservaron. Entón, Roselio Rodríguez Díaz, Xesús Seixo, Xosé Otero, pois serían autores de obras como Terra Nosa, O Zoqueiro das Travesas, Ideas Novas, As Admonicións. E na parte central recollo algúns das agrupacións teatrais, en moitos casos agrupacións teatrais e corais que representan estas obras, e na outra parte están recollidos nomes como de Charlón Hermida, Xavier Prado Lameiro, Manuel Ugris Freire, Vicente Risco, Rafael Dieste e algúns títulos de obras destes autores que esas son obras que se representan tamén en Bos Aires, mas están producidas en Galiza. Por tanto, nestes anos anteriores ao 36, as representacións teatrais que hai en Bos Aires non son únicamente daquela literatura dramática producida dentro da colectividade, sino que tamén se incorporan repertorios e autores dos que en Galiza representan, en algún caso, un modelo ruralista, costumista, como pode ser o de Charlón e Hermida, tamén un teatro cunha certa orientación social en algunhas pezas como de Manuel Ugris e algunhas das obras renovadoras desde a estilización de elementos populares como a Fiestra Valdeira de Dieste ou desde a incorporación da linguaxe do simbolismo como pode ser a obra O Bufón del Rei de Vicente Risco. Ben, estas pezas moitas veces van representarse, xa o dixen, por agrupacións que forman parte de algúns destes ou están integradas en algunhas destas asociacións da colectividade, e é importante tamén indicar que probablemente unha parte importante do teatro que non coñecemos eran pezas moi breves que se inserían dentro de espectáculos que tiñan unha parte musical moi importante a través das interpretacións dos coros, tiñan tamén actuacións de gaiteiros, e tamén é importante sinalar que dentro destas actividades culturais promovidas no seo da colectividade, moitas veces estas pezas, que podían ser, sobre todo as pezas breves, podían combinarse na actividade dunha mesma asociación con pezas que eran ou facían parte da literatura do teatro arxentino, en algún caso tamén se representaba teatro español ou teatro en español de asunto galego, quer se dicir que é un panorama bastante diverso e complexo. Isto que coloco aquí é a páxina primeira dun número del Despertar Gallego, vinculado á Federación de Sociedades Gallegas, onde recollen un grande acontecemento nese ano 25, que é a representación de Marola, unha obra de Ramón Suárez Picallo, coñecido non tanto como dramaturgo, sino fundamentalmente polo seu activismo sindical e político. E traio aquí este exemplo que aínda estamos na década de 20 e iremos chegando á década de 30 e as décadas seguintes, porque é unha destas obras moitas veces citada na historiografía teatral como un dos grandes éxitos que tivo o teatro galego en Bos Aires, que houbo moitas representacións, en algún testemunho que se conserva de Suárez Picallo, falaba de, agora non lembro exactamente, non o encontro aquí, mas en calquera caso, teño anotado 57 representacións, que igual non foron tantas, mas en todo caso non deixa, eu calculo que deberían andar máis ben polas 20 tantas, probablemente. Ben, traio aquí porque as referencias que coñecíamos de Marola eran fundamentalmente indirectas a través das críticas que apareceron en diversas revistas e xornais, mas neste número en concreto, El Despertar Gallego, publican un fragmento da peza que reproduzo non enteiro aquí,
porque nos permite xa desfacer unha das incógnitas a respecto de Marola, que era a lingua en que estaba escrita, de acordo? Porque cando se fai historia do teatro galego, fálase de Marola pensando que sería unha obra escrita en lingua galega e non o está, de acordo? Está en galego, as pezas musicais que probablemente, as pezas musicais que con certeza se intercalaban en algún momento, aquí está subliñada a mención a un alalá, sabemos que esas pezas eran de autoría de Exidio Paz Hermo e estou detrás da pista dun par delas que penso que sei en que arquivos se conservan, para poder reconstruir un pouquiño máis que o que foi esta peza teatral e o que supuxo. Pois o que supuxo fundamentalmente foi ou supón a existencia dun teatro de agitación nacionalista, podíamos decir así, máis en español, de acordo? Que recolle, ademais, neste fragmento podedes ver, que está aí marcado, pois a chegada de Fandiño a Galiza e hai referencias á actividade da Federación de sociedades galegas dentro desta peza, unha peza que se representa en Bos Aires, que ten un grande suceso e que está facendo mención a como a acción que se estaba a desenvolver no ámbito político en Bos Aires podía proxectarse en Galiza. E a utilización do español probablemente obedece as mesmas razóns de eficacia comunicativa que sinalaba Antón Vilar Ponte en Nacionalismo Gallego nuestra afirmación regional, primaba a importancia, a poder chegar con esa mensaxe a un número maior de interlocutores e tamén se abría así a máis persoas o público potencial da obra. Ben, moi brevemente quero mencionar outra cuestión que me parece importante, sigo nos anos 20, xa sei que ainda estou nos 20, mas xa no 29, é a existencia no Teatro Popular Bonaerense de un xénero, o chamado sanete porteños ou o sanete creoulo, do que tamén se ocupou Xosé Manuel Núñez Seixas nesa obra, que era, na maior parte dos casos, pois un compendio de estereótipos dos inmigrantes que chegaban á Arxentina e, como non, tiñamos tamén o estereotipo do galego e da galega, que podedes ver aquí nestes textos eran fundamentalmente ridiculizados, non só, de acordo, tamén había outro tipo de características, mas principalmente un dos elementos de ridiculización e de comicidade era a lingua que falaban, de acordo? Ben, e menciono porque esta reiteración do galego, da galega, porque temos a Don José, mas tamén a Mariquiña, como obxecto de burla, pois é importante para entender como vai surxir como contratexto, como contraproposta teatral, pois un teatro que queira dignificar o tipo de galego e ofrecer un espello en que se puderan realmente reflexar os emigrantes e as emigrantes. Por suposto, desde os sectores organizados e politizados da colectividade, concretamente os vinculados ao nacionalismo, vai haber protestas moi frecuentes contra isto que consideraba unha ultraxe, un aldraxe a Galiza e os galegos. Vai haber, por exemplo, pateos organizados contra unha das obras de Alberto Bacareza, que é o autor del Comentío de la Paloma, pero tamén de unha obra que non coñezo o texto, de acordo, que se titulaba Doña Quijota de Orense. Organizan un pateo, o espectáculo, e hai que suspender as representacións de esa obra precisamente por esa reacción orquestada desde o sector da agrupación nacionalista Pondal.
Pois este é o contexto que temos que ter presente para entender que surxa un teatro que representará fundamentalmente Manuel Varela Buxán, xa na década de 30, que o que vai procurar unha identificación emocional do público galego con esas pezas que exaltaban Galiza, exaltaban as súas xentes e presentaban tamén unha evocación dunha Galicia que estaba idealizada e que era unha Galiza fundamentalmente rural. Mais había uns sinais de identidade en que recoñecerse nunha comunidade de emigrantes que era fundamentalmente de procedencia, como acabo de mencionar, rural. Eu tamén debo de, unha vez sinalado isto, quero colocarme xa no momento, nos anos finais da década de 30, en que comezan a establecerse en Bos Aires personalidades tan importantes para o teatro galego como vai ser Castelao, falaremos agora da obra de Castelao, como Seoane, ou tamén, claro, unha figura como Blanco Amor, que é un emigrante exiliado, unha desas persoas que mostran as dificultades de establecer unha separación radical, no caso galego, entre emigración e exilio. En estas citas de Xoán González Millán, quero recoller como os exiliados van establecer unha interlocución a varias bandas, eses diálogos cruzados que son o título desta diapositiva, coas comunidades de emigrantes, que vai ser un diálogo continuo, frutífero, cunha grande implicación tamén coas actividades que desenvolven moitas delas. Luis Seoane estivo durante moitos anos vinculado ao Centro Galego, por exemplo, e foi director de Galicia, a publicación do Centro Galego, tamén con distintos colectivos da sociedade da acollida e coa Galicia do interior, que será algo do que falaremos a propósito dos anos 40 e dos anos 50. Mais tamén o diálogo que van establecer cos intelectuais da sociedade da acollida. Esta mañá referiuse Pablo a varios exemplos deste caso. E esta interacción complexa vai explicar tamén algunhas características que imos encontrar nas publicacións deste colectivo de exiliados, tamén nas cabeceiras que van promover, como é puntualmente a chamada suspensión do criterio filolóxico, tamén para o programa editorial que moi claramente vai promover Seoane. Estas imaxes que presento aquí pretenden sintetizar dunha maneira moi simple, como este conxunto de exiliados galegos en Bos Aires teñen un programa de acción cultural que ten fundamentalmente dúas vías principais de alimentación. Por unha parte, o legado galeguista, por outro, o legado republicano. Están aquí recollidas unhas capas de varios volumes que publicara a editorial Nós, dirixida por Ángel Casal, que foi alcalde polo Partido Galeguista de Compostela e foi paseado nos primeiros días da Guerra Civil. E, por outro lado, o retablo de fantoches de las misiones pedagógicas, nun cartaz, por certo, deseñado por Cándido Fernández Mazas, e no medio dúas figuras principais da intelectualidade galega en Bos Aires, do exilio galego en Bos Aires, Luis Seoane e Rafael Dieste. Unha fotografía tomada na cidade de Bos Aires na década de 40.
disculpade, volvo para atrás. Hai, por suposto, unha vontade decidida de que sexa en Bos Aires que sexa en Bos Aires, onde se poda dar continuidade aos proxectos galeguistas de preguerra. No campo editorial vese moi clarísimamente esa vontade de dar un punto e seguido ao traballo que viñera facendo Ángel Casal, que chega tamén a denominar unha das empresas editoriais que pon en marcha Seoane, e tamén, ao meu modo de ver, podemos, se acaso, falalo despois, no ámbito das propostas teatrais que se van ir configurando con diversidade nestes próximos anos, fundamentalmente na década de 40 e, sobre todo, na década de 50, hai, en certa forma, unha continuidade tamén das propostas que van ir articulándose na década de 20, as reflexións de Rafael Dieste e, por suposto, a obra que do 27, a Fiestra Valdeira, e en ese sentido vai pesar moi fortemente no traballo que se vai desenvolver nestes anos o punto en que quedaran moitas iniciativas no ano 36. Ben, para ir xa tamén avanzando nesta cronoloxía, pois igual un pouquiño desarticulada, vou mencionar agora algúns dos referentes desta escena galega, con itálico, en Bos Aires. Ben, certamente o termo está utilizado nun sentido un pouco impropio, realmente o que estou recollendo aquí son agrupacións teatrais que van marcar fitos nestes anos en relación á posta en escena de determinadas obras e tamén, principalmente, que van dunha ou doutra maneira tentar, en diferentes niveis, crear unha especie de compañía estable de teatro galego, que, realmente podemos considerar que foi máis ou menos ben sucedido no caso da Compañía Galega de Comedias Maruxa Villanueva, que vai representar, agora falaremos diso, Os vellos non deben de enamorarse, de Castelao, máis sobre todo o repertorio de Manuel Varela Buxán, e despois algunhas empresas vinculadas a esa ideación de recuperación da cultura popular arredor de Galicia Emigrante, da que fala Pablo no seu libro, como pode ser o Teatro Popular Galego. Outros dos cadros que aquí están mencionados, digamos que teñen unha función importante en relación con determinadas representacións, mais son, cando menos, de carácter máis episódico do que foi a Compañía Galega de Comedias Maruxa Villanueva e do que quería ser o Teatro Popular Galego de Blanco Amor. Ben, na década de 40, si queremos establecer unha distinción entre teatro de emigración e teatro de exilio, un dos criterios que poderíamos utilizar, porque, insisto, non é sinxela establecer esta representación, esta distinción pode ser a autoría. Recolle aquí un exemplo do que, de acordo con ese criterio de autoría, quen escribe é un emigrante, sería este o criterio, Cándido Alfonso González, Bergantiñán, de Carballo, en concreto, que na década seguinte publicará Malollo, unha obra que Luis Seoane vincula co folk drama e, por tanto, co Abbey Theatre, que fora tamén unha das inspiracións para Antón Vilar Ponte nos anos previos á Guerra Civil, e que nos vai presentar unha estampa, por tanto, unha brevísima representación que se insería moitas veces nestes programas das sociedades corais. E é importante nesta estampa, como na maior parte delas, pois a presenza
da música, da música popular, fundamentalmente dos alalás, que se inseren na acción dramática e casi, en certa forma, digamos que a acción dramática surxe moitas veces como un elemento que vai ofrecer un acompañamento escénico a esa interpretación vocal. Ben, desconfigurouse ao facer a transformación do PowerPoint. Ben, neste teatro de migración tamén me parece importante analizar algo que, até onde eu sei, non foi obxecto dun análise detida, en parte porque algunhas destas pezas tampouco que sexan coñecidas, estas que cito aquí agora, de Ricardo Flores, si foi publicada, máis xa nos anos 70, se non me falla a memoria, mas previamente saíra nas páxinas de Galicia da Federación de Sociedades Galegas. Son dúas pezas que poderían representar este teatro da emigración e que representan tamén a emigración en dúas perspectivas cruzadas. Lamento moito que non se vexa, foi ao facer a transformación. Ben, no caso de Ricardo Flores, o que se presenta é unha escena nunha cociña dunha casa de aldea onde están a nora e o sogro falando entre eles, conversando despois da despedida do emigrante que evocan eses versos finais. Pola contra, na obra de Cándido González, Terra Nosa, fixadevos tamén que os títulos están en diálogo entre sí, o que vemos é unha casa urbana onde dous emigrantes están evocando o que deixaron en Galiza e fundamentalmente os afectos familiares. Por tanto, son dous textos onde no primeiro hai tamén nesa evocación que podía facer quen presenciaba a obra en Bos Aires da súa terra, hai aí unha mensaxe tamén de revolta, hai unha mensaxe que chama a concienciación sobre o que supón a emigración, mentres no outro texto o que temos é simplemente unha mensaxe, digamos, de identificación emocional, por dicilo así. Ben, como vou de tempo? É que me despistei un pouquiño, aínda vou ben, non? Vale, ben, gracias. Esta é unha fotografía moi coñecida de Castelao decorando as máscaras para que serán utilizadas despois na representación de Os vellos non deben de enamorarse pola compañía de Maruxa Villanueva. E ten, probablemente non se lea desde aí, unha dedicatoria a Tacholas, que é Fernando Iglesias, un dos actores que xunto con Maruxa Villanueva e Maruxa Boga vai participar na representación da súa obra. No caso dos vellos non deben de enamorarse, estaríamos diante da realización escénica, por fin, dunha peza que Castelao levou ideando longamente e que finalmente puido representar en Bos Aires. E era esa idea dun teatro de máscaras que se alimentara do coñecemento dos teatros da arte que se estaban desenvolvendo en Europa na década de 20, cando el viaxa para coñecer a arte neses anos, pensionado, e que plasma, que recolla as súas impresións no famoso diario de 1921. O que me parece importante destacar desta peza, desta representación, mellor dito, é que fai realidade esa idea dun teatro de máscaras, dun teatro de arte, que por fin se leva ao palco
que se leva, que quen representa a peza é a compañía por excelencia, non? De teatro galego, a compañía que tiña grande éxito cando representaba as obras de Varela Buxán, a compañía a que acudía un numeroso público de migrantes, e a pesar de que na historiografía teatral galega sempre se recolleu a idea de que fora un éxito as representacións da peza, pois as investigacións máis recentes mostran que non foi así, que durou poucos días en cartel, e aquí recollo unha serie de testemunhos das dúas actrices e un actor que participaron na representación, dando algunhas das razóns que explican pois ese relativo, sempre dito, fracaso da proposta de Castelao. Unhas reflexións que apuntan fundamentalmente a cales eran as expectativas do público que acudía a esa representación e cal era a proposta de Castelao. Unha proposta que Alejandro Casona, nunha recensión que publica na prensa de Buenos Aires, pois define como unha obra pictórica donde la acción y la palabra ceden su puesto primordial a los elementos plásticos y los maestros del drama. Ben, por tanto, unha proposta que colidía na linguaxe escénica pois co teatro que estaban acostumados a ver o público da compañía de Maruxa Villanueva. Ben. Continuando agora este repaso fundamentalmente cronolóxico que estou a facer, quero chamar a atención para unhas peciñas, son dúas en realidade, de Xosé Núñez Búa, que pretenden pois levar ou ofrecer, cando menos a base literaria sobre a que poder desenvolver un teatro, unhas farsas para monifates, para moniqueques, para títeres. E chamo atención sobre isto porque, lembrarán que era un dos elementos fundamentais nesa idea de popularización do teatro durante a Segunda República. Moitas das propostas renovadoras de popularización do teatro estaban baseadas nestas farsas para monifatos. O propio Blanco Amor vai escribir farsas para títeres, solo que van ser pezas escritas en español e con unha linguaxe escénica diferente ás propostas que vai escribir en galego das que falaremos agora. Ben, e chamo atención para elas porque me parece que están xa adiantando esa idea do teatro para xente que formulará despois Eduardo Blanco Amor, e porque nos permite ver tamén como as propostas que traen os exiliados se moven en diferentes niveis, de acordo? Van tocando diferentes vías, algunhas de carácter máis experimental e avanzado, outras dun carácter máis convencional, se pode dicirse así, agora o iremos vendo, e, sobre todo, van atendendo a diversas modalidades, diversas propostas canto ás características xenéricas de extensión das pezas, etc. Aquí non sei se se lee desde aí o que propón Núñez Búa, é unha farsa baseada na idea de que o apóstolo Santiago está profundamente molesto pola apropiación que se está a facer del por parte dos franquistas e decide marchar a Portugal. Entón, é unha farsa onde os falanxistas que están a vixiar a catedral acaban apaleados polo propio apóstolo e couceados polo seu cabalo. Estas coloco aquí como referencia que se publicaron en algún periódico
da colectividade galega no ano 42, porque é esa referencia que está recollida no volume, en que Edicións do Castro recolleu os escritos de Núñez Búa. Non hai precisión, por tanto. Ben, son pezas que estaban publicadas, mais sobre as que non se reparara, probablemente por non pensarmos en Núñez Búa como un creador literario ou como un creador teatral. Ben, esta fotografía é tamén unha fotografía bastante coñecida, onde se ve ao lado do micrófono a Maruxa Boga, Tacholas, intérpretes da compañía de Maruxa Villanuevas, intérpretes que participaran na representación dos vellos, e unha emisión que guiou durante décadas Maruxa Boga, que levaba por título Recordando a Galicia, e con ela quero sinalar a importancia que debeu de ter, non coñecemos moito ata que punto, a radio como transmisión de propostas teatrais que tamén procuraban ir ao encontro dun público popular. Son coñecidas as Tres Peciñas, que escribe Blanco Amor e publica Galicia Migrante, mais son menos coñecidas, non o sei, mas probablemente menos citadas. Outras pezas que non teñen moito a ver coa proposta de Blanco Amor, mas que están pensadas tamén para difundirse a través da radio, que son pezas dialogadas, onde o seu autor, Manuel Roel, un militante das Hermandades da Fala de Betanzos, que se exilia na Argentina no ano 36, que regresa despois a Galiza no ano 50, procura dar a volta a este estereótipo do galego ridiculizado nos sainetes dos que falamos antes, e aquí Marolón é o que fala en lingua galega frente a Jacinto, que se expresa nunha linguaxe porteña, con un punto de caricatura. E, de feito, hai un momento en que lle di Marolón, esta personaxe de galego enxebre, que ridiculiza, ou quere ridiculizar, aos que son paisanos desleigados, pois que se dirixe a Jacinto dicíndolle que fale en cristiano, que era, moitas veces o que tiñan que escoitar aqueles galegos que tiñan dificultades para expresarse en castelán. Ben, estas pezas que me acabo de referir son estes diálogos de Marolón dos anos 40. Quero agora, tamén nesta década de 40, facer unha breve mención á literatura dramática, a literatura dramática publicada en volume. Algúnas das mencións que fixen eran textos dramáticos que se publican en xornais, revistas, noutros casos que foron recuperados xa a partir da década de 70, e isto nos permite ver un pouquiño cales son as propostas que chegan ao prelo. Nalgún caso, son obras que recibiran premios, os premios, por exemplo, que convocaba o Centro Gallego, que van ir diversificándose e acollendo premios específicos para teatro. Vese moi claramente tamén a importancia que vai ter na década dos 50 Citania, a editorial que pon en marcha Luis Seoane e que publica obras de novos autores, puntualmente autores teatrais como Isaac Díaz Pardo, reedita A Fiestra Baldeira de Rafael Dieste, edita O Pauto do Demo, que tamén fora premiada no Centro Galego de Bos Aires, de Ángel Fole, e, ademais destas propostas que teñen detrás o nome de Luis Seoane como editor, pois hai outras obras que ou ben recuperan clásicos
contemporáneos, como pode ser o caso de Cabanillas, ou son, sobre todo, exemplos dese teatro para emigrantes que pretendía esa dignificación da figura do emigrante e tamén traer a lembranza da terra ausente. Ben, paso rapidamente. Por que diálogos transatlánticos? Pois recollía aquí, nestas capas, unha de Laxeiro, outra de Seoane, algo que me parece moi interesante, como na década dos 50 a chegada a Bos Aires cada vez con maior frecuencia de intelectuais relevantes da Galiza, que un deles, Fernández del Riego, chamou a Galiza sedentaria, de acordo, frente a Galiza nómade, pois vanse establecer diálogos por varias vías. Fole, un autor desa Galiza sedentaria, publica a súa obra publicada en Bos Aires por Seoane. Malollo, de Cándido González, un emigrante, levará un prólogo de García Sabel. Ben, vou xa acabando, porque me din que teño que ir acabando, a ver como fago. Ben, sobre o texto, sobre os problemas, digamos, do teatro galego que pasan a ser obxecto de debate moi frecuente nas páxinas de publicacións periódicas na década de 50. Unha recensión dunha conferencia de Dieste, que aparece en Galicia Emigrante, e que vai facer unha diagnose, e Luis Seoane non asina, mas é Luis Seoane quen escribe, sobre cales son eses problemas do teatro galego. Hai necesidade de directores e de actores e falta apoio institucional. E o que quero chamar a atención é que moitas destas reflexións que se van facer nestes anos non é tanto sobre o teatro galego que hai que facer en Bos Aires, non sobre o teatro galego que hai que facer na Galiza. Na Galiza do futuro, tal vez tamén na Galiza do presente. Ben, esta é unha imaxe de Luis Seoane que recolle, en certa forma, a súa idea de cultura e a importancia que ten nesa concepción da cultura galega para Seoane a cultura popular. Teño aquí unha cita onde coloca tamén nesa base da cultura popular os mitos casi esquecidos, supersticións, lendas, etc. A partir destas orientacións que van querer subliñar a importancia do concepto de popular, de recuperación da cultura popular e tamén dunha cultura e dun teatro feito para o pobo, quero mencionar unha obra posible, un teatro imaginado, Manuela Sánchez, de Lorenzo Varela, que coñecemos a través da correspondencia entre Lorenzo Varela e Seoane, que o primeiro tiña a idea de facer unha obra teatral arredor desta figura. Non sabemos se a chegou a facer ou non, non o sabemos. Si sabemos que publica un poema en Lonxe no ano 54 dedicado a esta muller guerrilleira, esta heroína popular que se corresponde moi ben co concepto que ten tamén Seoane, tamén Lorenzo Varela, de redefinir cales son os heróes nacionais galegos. En este sentido, chamo tamén a, quero mencionar, así moi brevemente, unha recensión que fai Blanco Amor sobre a soldadeira, onde está de novo lendo a peza de Seoane como unha peza para o futuro do teatro galego, falando deses legados, un teatro que eu chamo un teatro nacional e que non sería exactamente ese concepto de teatro nacional popular. Tamén itinerarios de experimentación, non vou entrar nisto, como esquema de farsa de Luis Seoane, que está, ten moitas conexións co teatro documento de Piscator. E xa para acabar, agora sí, a mención, que terá que ser necesariamente breve, da idea do teatro popular galego de Eduardo Blanco Amor, un home el mesmo de teatro, que xa tivera experiencias previas como director teatral en el Teatro El Tinglado, no propio Buenos Aires, e que aquí vai
articular unha representación primeira que presentará este teatro popular. Aquí están as fotografías con base a dúas obras. Por unha parte, Lugris Freire, A Pantasma, unha adaptación desta deíña que escribe Blanco Amor, e por outro lado, O Cantar dos Cantares, unha peza de nova factura que idea pensando nesta representación e nesa idea de teatro popular galego. Esta representación é 8 de novembro de 57 no Centro Lucense e ven a responder esta idea do teatro para xente que ten Blanco Amor. A idea de que hai que escribir pensando no público que temos. Ese é un primeiro paso para despois ir avanzando noutras novas propostas. É a idea de que hai que divertir a xente galega que ten unha conciencia abocetada do seu país, da súa fala e dos seus usos extrautilitarios. Crear uns produtos que contribúan, en certa forma, a reconcienciar a ese público a respecto do que é a súa propia cultura popular e o que é ser galego. Un teatro popular no senso máis sinxelo. Aquí está unha fotografía de Blanco Amor co elenco desa representación que se realiza por parte do Teatro Popular Galego. É un teatro popular galego que, na obra de Blanco Amor, que leva por título O Cantar dos Cantares, tiña indicacións, xa vou acabando, tiña indicacións escénicas que pretendían, por unha parte, responder aos modelos de teatro realista que estaba acostumado a ver ese público do Teatro de Bos Aires, mas, por outro lado, tamén fai e é a proposta que el vai levar á escena, que é con un escenario de cámara negra, unha proposta moito máis simplificada que tamén non se corresponda á eventual falta de recursos para pôr en marcha a escenificación. É moi importante as anotacións que fai sobre a dicción, sobre combater esa exaxeración no que significaba representar teatro galego insistindo na idea natural da fala. E agora sí que acabo, é certo, o Teatro Popular Galego era tamén unha proposta de crear unha escola de teatro galego. Unha escola que respondese a esas necesidades de que fose paseniñamente dándose chanzos nesa idea do que tiña que ser o que di o propio Blanco Amor, o crecimento espiritual do noso teatro e do noso público. Era tamén unha ideación dunha empresa cooperativa. Había un regulamento onde se establecía como se organizaría esa cooperativa coas atribucións do cadro que podemos considerar artístico e o cadro administrativo, como se organizaría a distribución dos ingresos e quero sinalar que nos falta moito por saber do Teatro Popular Galego. Parece que non durou a experiencia máis do que uns meses, mas para Blanco Amor foi unha experiencia moi importante, porque non vou ler a cita, mas nunha entrevista en Galicia Migrante, na Misión, decía que, o público que asistía á representación, o público do domingo á tarde, comezaba rindo, simplemente, dicía Blanco Amor, polo feito de que os personaxes estivesen, nalgúnas ocasións, mesmo nunha situación que podía ser dramática, falando en galego, entón iso provocaba riso. E logo mencionaba como pouco a pouco ian entrando na peza, e que para el foi moi importante ver como ia modificándose ese comportamento do público e como por iso elexira obras que tiñan en conta o punto de partida, a realidade sociolóxica do público que se dirixían, máis que camiñaban cara ao que podería ser no futuro. E xa agora sí que acabo mencionar en último lugar, xa indo aos anos 60, a importancia que tivo o traballo de Ramón de Valenzuela e María Vitória Villaverde, non só na representación das vaguas do Demo, do propio Valenzuela, sino no caso dos dous como tradutores
de Sing, outra vez o Abbey Theatre, verdade? Outra vez a idea do foldrama, e de Lauro Olmo, da camisa que van a representar en Bos Aires a mediados da década de 60. Ben, concluindo, pois, dunha maneira máis apurada no final do que quería, intentei sinalar algúns dos camiños que percorreu o teatro galego en Bos Aires, sempre nese espacio de intersección entre a emigración e o exilio, e pretendín tamén compilar algunhas informacións que nos permitan ir construindo e reconstruindo os percursos do teatro galego en Bos Aires, un teatro que ollaba a comunidade galega na capital arxentina e que pretendía recrear tamén esa comunidade, cohesionala, mas que ao mesmo tempo estaba pensando na Galiza do futuro, nese legado que terían para trasladar nun futuro que querían máis próximo do que probablemente foi ás xeracións futuras. Moitas grazas e desculpas polo retraso.